Adicionalmente, tamén no grupo, pois eu informei do avanzado desde a última xunta de portavoces co fin de impulsar actividade parlamentaria como si fose ordinaria hasta o día 17, 18, 18 creo concretamente do mes de xullo. Iso conleva que no próximo pleno, ou aproveitando no próximo pleno, vanse convocar as mesas de todas as comisións ordinarias, ao fin de que, en vez de facer unha convocatoria con orde do día, fagan unha proposta de orde do día que, posteriormente, a Xunta de Portavoces convertirá en oficial. Polo tanto, é o mecanismo que hai que cumprir, que facemos entre todos a orde do día como se fose período ordinario, pero hai que seguir os trámites do período non ordinario. Iso implica que tenga a Xunta de Portavoces que convocar, a mesa de Xunta de Portavoces son os que teñen que convocar directamente todas e cada unha das comisións con ordes do día previamente establecidas. Así mesmo, en principio, está previsto que fagamos o mesmo para a convocatoria dun pleno, que, polo tanto, sería instado polo conxunto dos deputados, un dos que está habilitado, como saben, para convocar un pleno en período non ordinario e a maioría dos deputados. Neste caso, vai a ser, supoño que a totalidade dos membros da Cámara, e os portavoces faremos o mesmo de introducir unha orde do día na que haxa as cuestións e os temas que habitualmente cada grupo introduce nun pleno ordinario. E todo iso xunto coas convocatorias das comisións non permanentes e as ponencias, pois certamente van a facer do mes de xullo un mes de traballo intenso. Teñan en conta, recordo, están agora en traballo en ponencia o proxecto de Lei de Arquivos e Documentos de Galicia, a proposición de Lei de Iniciativa Legislativa Popular, o proxecto de Lei de Accesibilidade de Galicia, a proposición de Lei de Reforma da Lei de Eleccións e de Reforma do Regulamento, a proposición de Lei de Iniciativa Legislativa Popular en relación coa hemodinámica, radioterapia e medicina nuclear en Lugo, e a elaboración todavía pendente dos dictames das ponencias de investigación das caixas, así como de corrupción. Por lo tanto, este mes de xullo vai a ser un mes de intenso traballo nesta casa. E dito isto, quedo a...